Salve. Son Cestulucius aquilinus. Son lesionario de Lucus Equites e maestro oleiro. Aquí veño a presentar no Museo Portamiña unha vaixela que facemos nós, que se chama de cerámica engobada, e chamas así polo color característico. Dedicámonos, eu teño tres fornos aquí ás aforas de Lucus, entonces dedicámonos a facer cuncas, pratos e xarras. Para distinguir a miña vaixela, pois pola parte posterior, poñolle un sello do noso taller, que é o Lucus. Lembrade, quedan tres días para o Arde Lucus.